E tamén movía hoxe ficha o alcalde, José Antonio Dono, logo das críticas da Deputación de Pontevedra, que falaba de deslealdade institucional ao Concello por iniciar obras sin permiso ás beirarrúas de Ouzande. Hoxe era o alcalde quen falaba e dicía que os veciños queren a obra e que, polo tanto, a Deputación tería que ser a que dese precisamente o que fixese a propia obra. Bueno, eu creo que aquí hai un problema, primeiro. É dicir, sabemos todos a demanda que teñen esas aceras desde fai anos por parte dos veciños do Ouzande. O que fai este goberno é tratar de solucionar esa demanda. Por lo tanto, elabora un proxecto, inclúe esa obra nas obras do plan E do ano 2009. Elabora un proxecto, remite á Diputación Provincial de Pontevedra. A Diputación Provincial de Pontevedra pon obxeccións a ese proxecto. Bueno, os técnicos do Concello e da Diputación falan de cales son as condicións. Na medida do posible faise unha corrección de ese proxecto que se remite á Diputación. Iso faise o 13 de agosto, polo que me dice o noso técnico. Pasan máis de 3 meses e non recibimos ningunha contestación por parte da Diputación. Entendemos, por tanto, que hai un silencio administrativo positivo e que non hai impedimentos para realizar esa obra. A nosa sorpresa aparece cando inicianse as obras e o vigilante da Diputación paraliza inmediatamente estas obras. Ben, eu creo que a partir de aquí hai que facer unha serie de consideracións. Aquí hai unha administración que ten interés de facer unha obra, que é o Concello da Estrada, como demandan os veciños do Ouzande. Hai outra administración que pon o diñeiro suficiente, que é a Administración Central, para facer esa obra. E hai outra administración que non quere que se faga esa obra. Bueno, por que digo que non quere que se faga esa obra? Bueno, porque os argumentos que se dan para paralizar a obra creemos que son absolutamente discrecionales. Por que digo isto? Bueno, pois porque as aceras de Codeseda que está executando a Diputación non cumplen esas condicións. É dicir, entonces, que se diga por que as condicións técnicas nas aceras de Codeseda son distintas ás condicións técnicas das aceras de Ouzande. Das aceras de Tabeirós, idem. Hai aceras dun metro en Tabeirós. A plataforma, evidentemente, nin de cerca chega a plataforma que se nos quere que fagamos en Ouzande. Por lo tanto, está claro que aquí hai arbitrariedade. E iso é o que nós temos que denunciar. Eu intentei falar por telefónicamente co presidente da Diputación, non se puxo o teléfono, quedou en chamarme a secretaria, non pude falar con el. Agora, xa teño a alegación que vai a facer a empresa e, polo tanto, vou a solicitar unha entrevista personal co señor Louzán para tratar de desatascar isto. Ao mesmo tempo, eu vou a falar co portavoz do noso grupo na Diputación para que me asegure esa reunión.